A ver, ata o baño do tren bala, o Shinkansen ten un retrete destes intelixentes. Aquí están os mandos, temos parar, temos spray por detrás, o sea, chorro por detrás, chorro por diante, e un botón para abrir e pechar a tapa, e logo regular a presión. Vou abrir. Epa! Non hai que tocar nada. E para tirar temos o botón. Si temos unha emerxencia podemos chamar ao revisor. Non é, a ver, non é nada espectacular, pero realmente todos os baños de Xapón teñen este sistema, casi todos son de marca Toto. Creo que solo vi un que non fose desa marca. Están moi ben. Nalgún hotel tiven ata retrete con calor, o sea, tapa quente, e se limpan solos tamén. Unha pasada, outro mundo.